de Cidadáns, polo tanto, voceiro de Rianxo en Común. Gracias, alcalde. Pois, bueno, na nosa opinión é insólito, é incomprensible, é irresponsable tamén, é tremendamente perxudicial para os intereses da veciñanza de Rianxo que un goberno cunha ampla maioría renuncie nun momento tan excepcional como o que estamos atravesando a traballar nunhas contas axeitadas e adaptadas a esta situación que nos tocou vivir. Dicíamoslle fai uns meses, cando debatimos tamén a aprobación dun crédito extrajudicial a aprobación dun recoñecemento extrajudicial de crédito, que vostedes nos sorprendían continuamente coas súas ocorrencias e pasividade, e pronosticábamos que seguramente nos seguirían sorprendendo. Temos que decir que seguramente non estivemos acertados co verbo. Vostedes xa non sorprenden a ninguén. Se cadra decepcionan hoxe a moitos e a moitas. Fai hoxe 113 días que se celebrou a primeira xunta de portavoces para tratar as medidas propostas polos distintos grupos políticos que formábamos parte da corporación, para a dinamización social e apoio daquelas persoas que máis estaban padecendo as consecuencias económicas e sanitarias da crise provocada polo coronavirus. Recriminábamoslle daquela que a dita xuntanza chegaba tarde, case 2 meses despois de que fora declarado o estado de alarma no Estado español. Mas, en todo caso, a xunta de portavoces celebrouse e os diferentes grupos poidamos expoñer nela as nosas propostas. Tendo en conta as medidas aportadas polos grupos, entre as que había bastantes aspectos en común, por certo, e tendo en conta a vontade propositiva e colaborativa manifestada por todos os grupos, ao noso entender, dábanse as circunstancias para poder traballar nun acordo marco que tivera como finalidade a recuperación económica e social do noso municipio. Esta visión debeu de ser compartida tamén polo Goberno, ou iso pensábamos daquela, pois volvéronos a convocar a unha xunta de portavoces que se celebrou o xoves día 14 de maio. Desta xuntanza, entre outras cousas, saíu o acordo para a creación dunha liña de axudas para a implantación de medidas de seguridade nos establecementos comerciais de Rianxo, unha liña de axudas con cargo a unha partida orzamentaria de 40.000 euros. Este acordo mesmo foi publicado por diversos medios de comunicación, como por exemplo o xornal El Correo Gallego, o cal o día 16 de maio titulaba Rianxo otorga hasta 500 euros a cada comercio para blindarse ante el COVID-19. Celebrouse unha nova xunta de portavoces o luns 25 de maio e outra máis un mes despois, o día 30 de xuño. Nesta última, tratouse, ademais de outros asuntos, a ampliación das axudas que anualmente se convocan para a adquisición de material escolar para que se puideran destinar tamén á adquisición de dispositivos electrónicos. Como non podía ser de outro xeito, esta medida, ao igual que a mencionada con anterioridade, tamén estaba supeditada á aprobación dun orzamento que incorporara unha partida orzamentaria para tal fin. Nesa xuntanza falamos tamén dunha liña de axudas para a conciliación destinada ás familias con nenos e nenas de ata 12 anos de idade. Unha liña de axudas para a que se reservarían 20.000 euros do orzamento pendente de aprobar. Esa do 30 de xuño foi a última xunta de portavoces que se celebrou. Nela, díxosenos que sería no pleno ordinario do mes de xullo, senón antes, cando se debatiría no pleno e se aprobaría, de ser o caso, o orzamento para o ano 2020. Díxosenos tamén que, ademais diso, a proposta de orzamento sería avaliada polos grupos da oposición nunha nova xunta de portavoces, seguindo a liña que se viña mantendo nas semanas previas. Nada máis lonxe. No pleno ordinario do pasado mes de xullo, logo de que preguntáramos por esta cuestión, ante a falta de novas noticias dende a última xunta de portavoces, a conselleira de Comercio e Desenvolvemento Económico díxonos que o Goberno finalmente renunciaba a presentar unha proposta de orzamentos para este ano. A propia decisión en sí, no contexto no que se produce e a maneira na que foi comunicada, pon de manifesto varias cuestións. Por un lado, a deslealdade do Goberno cara aos grupos da oposición, en particular cara ao que eu represento. A falta de coherencia do propio Goberno que se manifesta en continuos bandazos e na ausencia dun proxecto político para o noso municipio. E pon de manifesto tamén unha temeraria irresponsabilidade ao renunciar a traballar nese proxecto político a curto e medio prazo que o orzamento representa, a pesar da conxuntura e da situación que están vivindo moitos dos nosos veciños e veciñas. Falta de lealtade do Goberno cara á oposición, pois a pesar de que se viña realizando un importante traballo de maneira conxunta, enterámonos da súa decisión de non presentar o orzamento porque preguntamos, e non recibimos ningunha xustificación sobre iso ata o día de hoxe.
para o que tivemos que solicitar a convocatoria dun pleno extraordinario con arreglo ao establecido nos artigos 46.2, letra A, da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases do réxime local e o artigo 78.2 do Real Decreto 2568 de 1986 do 28 de novembro, polo que se aproba o Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais. Normalmente, exíxenos lealtade á oposición. Porén, o certo é que a atitude de Rianxo en Común na oposición foi sempre propositiva e no ano que levamos de legislatura tendemos a man en máis de unha ocasión coa finalidade de tratar de desbloquear diferentes cuestións. Ademais, como non podía ser de outra maneira, dende o minuto 1, dende que se declarou o estado de alarma no Estado español, puxémonos a disposición do Goberno para o que fixera falta e propuxemos diferentes medidas para tratar de atallar a situación que estábamos atravesando. Fixámolo primeiro a través dos medios que tiñamos á nosa disposición, pois en Rianxo, a diferencia de outros moitos municipios da nosa contorna, non se constituíu unha comisión de seguimento da pandemia na que a oposición tivera voz. Fixámolo máis tarde nesas xuntas de portavoces ás que antes me refería, e nas que, como comentei, nun ambiente de cortesía e de vontade colaborativa, se avanzou bastante na adopción de diferentes acordos. Na nosa opinión, é dese xeito e non de outro como é necesario afrontar a situación de incertidume que estamos atravesando, con traballo conxunto e con grandes acordos, pois ninguén está en posesión da verdade absoluta nin coñece a receita para combater as problemáticas que esta situación tan excepcional está plantexando. Vostedes, no canto de impulsar e dinamizar ese traballo conxunto e eses acordos marcos, fixeron todo o contrario, dinamitaron os foros de debate ao traballo e puxeron terra de por medio cando se produciu un mínimo achegamento. Ademais, aínda cando soubemos da súa decisión de non presentar unha proposta de orzamento, volvémosles a tender a man co obxectivo de que rectificaran. Ofrecémonos a traballar e a sacar adiante un orzamento que atendera as necesidades do noso municipio, para o cal, na nosa opinión, debería contar coas seguintes liñas estratégicas. Por un lado, aumentar o investimento nas parroquias, o que se debía traducir en 3 eixos de actuación: a rexeneración e mellora dos camiños e pistas de titularidade municipal, a sustitución dos colectores de recollida do lixo que están en mal estado, así como o aumento dos colectores destinados á reciclaxe, e, por último, impulsar unha liña de axudas para que os propietarios de fincas cultivadas poidan instalar dispositivos e medidas de prevención contra os ataques do xabaril. Outra das liñas estratégicas que debía contar ese orzamento é a inmediata posta en marcha dun programa de axudas directas a autónomos e PEMES. Axudas de 950 euros para os afectados polo peche de establecementos dispostos no Real Decreto 465/2020 do 17 de marzo e de 500 euros para aqueles que non se viran afectados polo peche decretado, mas que acreditaron unha reducción da facturación do 75% ou maior. Esas contías aumentaríanse en 300 euros no caso de que se tivera un mínimo de 4 traballadores e en 150 euros no caso de que se tivera un mínimo de 6. Por último, a terceira liña estratégica que debía contar ese orzamento no que nós estaríamos dispostos a colaborar e a buscar os apoios necesarios para que se irá adiante sería o de apoio ás familias. Como xa foi comentado, a posta en funcionamento das actuacións acordadas na Xunta de Portavoces e que xa mencionei con anterioridade. Axudas destinadas á adquisición de dispositivos electrónicos, material escolar e roupa e material deportivo para o alumnado de educación infantil e ensino obrigatorio, é un sistema municipal de bonos para facilitar a conciliación para familias con nenos e nenas de ata 12 anos de idade. Unha vez máis, recibimos a calada por resposta. Aínda están a tempo de rectificar, fáganno e asuman a súa responsabilidade. Decía tamén que a súa decisión de renunciar a presentar un orzamento pon de manifesto a falta de coherencia do propio Goberno e os volantazos que dá en cuestións tan importantes como a que estamos tratando. En outubro do ano pasado, a uns 60 días para que rematara o ano, debatemos neste salón de plenos a proposta de orzamento de Goberno para o ano 2019. Daquela, o conselleiro de Facenda preguntábase por que se facía necesario aprobar un orzamento, aínda que fora tan tarde. El mesmo ilustrábanos argumentando que os orzamentos marcan obxectivos, finalidades e regulan a actividade económica. Ter orzamentos facilita o procedimento de gasto e a xestión económica e, polo tanto, dicía o conselleiro, aínda que se aproben a destempo, isto é bo. E engadía que o orzamento prorrogado ten as limitacións de execución. Aprobar un novo facilita que se atendan as necesidades económicas importantes do Consello.
Tendo en conta a situación que estamos atravesando e tendo en conta tamén o recoñecemento extrajudicial de crédito que previsiblemente se aprobará máis tarde, imaginen o importante que resulta na actualidade regular o procedimento de gasto e facerlle fronte ás necesidades económicas do Consello. Pois ben, a conselleira de Comercio non debe de estar moi de acordo coa afirmación do seu compañeiro do Goberno, pois no pleno do pasado mes de xullo díxonos que a estas alturas de ano tiña máis sentido traballar nun orzamento para o ano 2021 que aprobar un para o 2020. Aínda que o certo é que ela, e o grupo ao que representa, votou a favor do orzamento presentado en outubro do ano pasado, e daquela tamén se comprometeu a comenzar a traballar nun proxecto de orzamento para o ano 2020. Votou a favor da proposta presentada en outubro, aínda que agora a de xullo se lle fai tarde, e antes votar en contra do presentado en maio, aínda que, como se dixo aquí, era prácticamente idéntico ao que finalmente se aprobou. Semella que pesan máis as dedicacións exclusivas que a coherencia. E, por último, a súa decisión de non presentar un orzamento pon de manifesto unha pasividade e unha irresponsabilidade pasmosa e temeraria. En febreiro de 2020, en Rianxo había 620 persoas en paro, 13 menos que no mes de xaneiro. En marzo, coa chegada da pandemia e a declaración do estado de alarma, o número de persoas en paro incrementouse en 68, en abril en 138, e entre os 2 meses suman un total de 207 persoas. Xa en maio, finalizado o estado de alarma, o número de persoas en paro en Rianxo descendeu en 24, en xullo en 56 e en agosto a cifra volveu a diminuir en 103 persoas. A pesar deste descenso nos últimos meses, hoxe aínda hai máis persoas en paro que antes da declaración do estado de alarma e, probablemente, cando finalicen os contratos vinculados á época estival, estas cifras volvan a repuntar. Estes datos foron publicados pola Consellería de Economía e compre recordar que non contemplan as persoas que se viron afectadas por un ERTE. Carecemos a día de hoxe de outros indicadores para medir con detalle o impacto da crise do coronavirus na mediana e pequena economía de Rianxo. Porén, coido que a ninguén se lle escapa que nun concello como o noso, cunha economía fundamentalmente dependente do sector servizos e no que moitas familias dependen tomar as consecuencias económicas da pandemia, foron moi negativas. Dentro do sector servizos, o pequeno comercio e a hostalería merecen unha especial mención, pois estes subsectores veñen sufrindo nos últimos anos unha situación precaria e cada vez eran máis os establecementos que pechaban. Neste contexto de partida, a incidencia da crise do coronavirus para moitos deles e, polo tanto, para o conxunto da nosa economía foi e será desastrosa. Se a todo iso lle sumamos a necesidades de conciliación, a incertidume do futuro inmediato e a precariedade que moitos vemos a medio prazo e que pon en xaque as nosas posibilidades de desenvolver un proxecto vital propio e digno, resulta evidente que o compromiso das administracións, así como os dos representantes políticos, ten que ser absoluto e ten que estar á altura das circunstancias. Vivimos unha situación tremendamente excepcional, polo que a resposta do Consello e particularmente do Goberno municipal ten que ser tamén excepcional, aínda dentro das súas competencias. Porén, o excepcional ten que ter sustento nun proxecto político a curto e medio prazo, que non conseguimos atisbar por ningures. Un proxecto político artellado co traballo conxunto e comprometido coa defensa dos nosos sectores produtivos e coa protección social dos que máis dificultades están atravesando. Non é o momento de poñerse de perfil. Insisto, rectifiquen e asumen as súas consecuencias. Nada máis.